na tarde do xoves abriremos con ese bloque de instalacións de muxido en grandes granxas. Comezará Javier Liste, de Bumatic, que ten unha charla que se titula Con que sistema muxo as miñas vacas. Javier vai a falar das opcións que temos a día de hoxe no mercado para o muxido en explotacións grandes, ben que xa son na actualidade moi grandes ou establos que teñen idea de dimensionarse nun futuro. Ver un pouco pois eso, esas posibilidades que hai no mercado de todos os sistemas, tipos, salas, robots, etc., para este tipo de explotacións.